Mandámoslo xe pola mañá que fora ao supermercado ali en Estados Unidos e grabounos este vídeo. Mira, o vídeo que nos mandou Andy. Había ovos. O prezo dos ovos está polas nubes. Hoxe non ceamos tortilla de patacas, E aí está. Non sei se podes ver o prezo. 8 dólares, non? 7,99. Parecía que estaban a dúcia. Bueno, non sei se me deu tempo de ver se era a dúcia ou media dúcia de ovos, Fixadevos. Que prezos, temos. Hai un estudo que di que os galegos tomamos 137 ovos ao ano. Galiano, ti crees que tomas máis destes, menos? Eu como poucos ovos. Sí? Eu non son moi partidario deles. Non, de verdade, Mira, hai 11 dólares, un ou dous a semana ou así, pero máis non, Ajá. Eu non... Custa metelos, pero non... Sí, señor. E tamén decíase que en Estados Unidos pode abrir as portas a importar ovos de aquí. Non sei como ves isto. De momento están, ainda non están facendo. Pero bueno, a ver, se siguen así, nesa apurada... A chave está en que solucionen o problema que teñen da gripe aviar, non? Deberían, sí. Pasa por aí todo, non? Pasa por aí, sí. E o do norte de Europa, entón, non nos ten que preocupar a nós que do norte de Europa poda chegar aquí? A ver, sempre pode chegar, pero bueno, normalmente eso influye máis nos meses fríos. Nos meses cálidos non, entonces, bueno, por exemplo, este ano está prácticamente superado. Aquí ahora vai vir o calor e tal, eso non vai ter incidencia, pero bueno, hai que estar precavidos e pendientes do tema, claro. Entendo que os produtores de aquí estáselles pagando a máis prezo o ovo, entendo. Estásemos pagando a mellor prezo ou non? Bueno, a ver, eu non me podo englobar nos produtores a gran nivel, porque, vamos, era unha granxa moi pequena e comercio local e todo eso. Bueno, pero te conocerás produtores... Sí, coñezo produtores que, bueno, claro, xa de aquí tiñan unha demanda moi alta e, claro, ahora están tendo demanda tamén do norte de Europa. Entonces, xuntase que xa non hai moito produto no mercado, hai unha escasez xa desde hai uns anos. Xuntase agora isto e hai moita máis escasez. Carai. Hai alternativas, hai en países en Europa que determinados gobernos están incluso agasallando galiñas aos veciños para que teñan ovos, para que non teñan desabastecemento, para que aforren así tamén, e sobre todo tamén para contribuir ao desperdicio alimentario, non? Todas as sobras que temos da comida, pois que lle boten as galiñas. Fai ben Galiano en coller un ovo dos seus, porque imos comparar os ovos que trae Alberto cos de Galiano. Estes son de Galiano, estes son teus? Das galiñas miñas. Todos estes? Sí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. É máis... Pero iso é de hoxe, non máis? Non, sí, claro. Non, de hoxe non. A onte... Claro. Imos ver a diferencia, porque ti telos de... Eu teño un de un supermercado, un ovo, digamos... E estes son os teus, verdade, Alberto? Pois imos cada un que... Tenemos que... Sincronizarnos. Tenemos que esperar a que veñan os huevos de fora para aquí, para Galicia. No, porque aquí temos. Por favor. Chavaría, non? Unha cousa, dixo Galiano que había que rompelos cunha man solo. É verdade, insistí moito niso. Dixo antes Galiano que para ser ben, dixecho tú antes. No, dixástelo ti e dixiste que non. Xa está. Vamos. Cunha man solo, Galiano, tú podes. Que va. Mira, aí o tes. Vaya color, Que maravilla. Moi boa pinta, de Galiano. Que maravilla, Señor. Non mova, pois senón non pode coller a cámara. Que pintaza. Ainda ten mellor pinta que ele, Galiano. A ver, un pouco máis coloreado, pero bueno. Un pouco máis laranxa, máis laranxa. E agora faltanos o meu que é o de supermercado. Vai, se contaminaba xa. Quedaranche ben, con chulería, pero... Non se distingue tanto de Galiano, E para eso non O pego. millor sin a textura, non? A hora de separar a xema da clara, non? Collo o teu a ver se aguanta máis que este. Non miras. Deixa estar rompido, porque vai coller aí. Que vai coller aí, por favor? Non que ter mal. Bueno. A ver o teu. Coño. Mira, o de Galiano, Aguántase perfectamente. Pero non ves que eu teño calidade, amigo. Pouca cousa, pero boa. Mira, que bo, Mira. É todo bo. Sí, señor. E este xa será espectacular, É increíble. Isto é unha pasada. Mas que son de pollo. En pollo hasta había fleiras ali en Mancallos. Mira que diferencia, Pois despois imos analizar un pouco a calidade dos diferentes ovos, non? Os que temos campeiros do supermercado, incluso cos que podemos ter de autoconsumo. Cantas galiñas podemos ter na casa, evidentemente registrando o galiñeiro, atacando por ser legal. Imos falar moito con Alberto, con Galiano tamén. Se vos tedes dúbidas cos vosos ovos ou coas vosas galiñas, chamado o programa en uns minutos, pois a Alberto responde. A ver se me di a min por que teño os ovos picados. Eu sospeito que son os ratos, pero o mellor son as propias galiñas. Iso será de contado. Raquel Atanes, moi boa tarde. Creo que as cascas dos ovos fanche falta a ti.
Sí, non desbotedes nada, aquí non botamos nada ao lixo, porque aquí temos a Juanjo Rodríguez, moi boa tarde. Que tal, boas tardes. Que ven supervisar o noso bancal, que boa falta nos fai, que está aquí esmagando casca de ovo, porque lonxe de ser algo que debería ir ao lixo, parece ser que un auténtico tesouro natural riquísimo en todo tipo de nutrientes. Sí, o podemos incorporar a nosa horta, porque a verdade que o vamos a reciclar estas que generalmente acabamos tirando a basoira. Sí, sempre acaban no lixo. Aquí o que podemos facer é aportar facer calcio, aportar calcio a nosa horta. Vamos a mellorar a estrutura do chan, porque o vai a facer moito máis permeable, non vai a pelmazarse tanto, así que son todos beneficios, vai a axudar a que as plantas consuman mellor os nutrientes que hai no chan. O sea, que son todo ventaxas. Super alimento para as nosas hortas. Non sei se vale calquera tipo de ovos, se hai algúns, porque sabes que os hai máis blanquiños, máis escuriños, os da casa, os do súper. Valen todos ou hai algúns que son máis recomendables? No, valen todos os ovos, porque ao final o que están feitos de carbonato cálcico, por lo tanto, valen calquer ovo. A diferencia que vai haber entre os ovos, en unha color ou outra, vai na genética da galiña ou da ave, e, por exemplo, tamén temos algúns ovos de codorniz. Sí, é que aquí temos de todo tipo. Aquí temos ovos de codorniz que os vamos a aportar. O que é importante é que todas esa explotación agrícola, onde vamos a coller eses ovos, que este sana, que os podamos consumir, e se os podemos consumir nós, a horta o tamén a nosa hortiña. Aquí está Eco co morteiro dándolle, tamén temos aquí un muiño para ilo moendo dun xeito máis. Pois sí, claro. Casca de ovo para as nosas hortas, superalimento, cheo de nutrientes, de calcio, de todo. O podemos facer de forma manual, como está facendo agora, ou podemos facer con un molinillo. Como se faría con isto? A ver, vou seguir eu aquí esmagando e dalle ti aí a ese. Tamén moi sinxelo. A verdade é que, ademais, isto vai aportar moito mellor calidade do ovo que aportamos á horta, porque o van a digerir as lombrices. E se o facemos coas cáscaras así tan tal, as lombrices non teñen dentes e entonces é máis complicado. Así que nada, molinillo de café, este é un molinillo que xa está para uso agrícola, e nada, o poñemos aí e damoslle leña. A ver, mira, máis rápido dende logo, non? Moito máis rápido. É máis efectivo. Faz como un po, non? E famos aí como un po, que o temos aquí. O resultado sería este, mira. Aquí o temos. Témolo por aquí. Mira, aí queda bastante ben, e aí temos aí. Está bota fume, Claro, porque se disolve moitísimo. E isto o vamos a incorporar ao chan, o vamos a mezclar, e eso, pois o que comentábamos antes, que lle vai aportar calcio ás plantas, vai a favorecer que o chan non se apelmace tanto, drene mellor, non se produzcan encharcamentos, e ademais vai a mellorar tamén un pouco que o pH do noso chan, que aquí en Galicia suele ser un poquinho ácido, pois con esta incorporación... Non todo ganancia. Todo ganancia. Para todo tipo de cultivo ou... Teríamos que... Vale para todo tipo de cultivo, porque todo o calcio, pues digamos que é un elemento esencial para as plantas que van a consumir todo tipo de plantas e bueno, sí, pero como dixete que podía modificar un pouquiño o pH, era claro, por saber se había especies por exemplo, que o mellor... algunhas plantas que, por exemplo, teñan suelos máis ácidos, pues necesitamos ser máis prudente con esa incorporación. Non é unha cosa que teñamos que modificar nunha tarde, vale? O sea, non é cuestión de coller ahora 200 ovos, picalos e botallos ao chan, sino que hai que facer unha incorporación paulatina, pouco a pouco, progresiva, e vamos mellorando. Pois de contado, vemos como botar as cascas dos ovos na horta, e imos aprender tamén con Juanjo a plantar amorodos de dous xeitos diferentes. Tamén queremos te preguntar sobre estes amorodos, sobre esos podemos ver, porque antes falábamos do incremento dos prezos dos ovos, pero fixade. Hola. 200 euros o kilo de amorodos. Sí. Bueno. E parecen chinos encima, ¿no? O que? Me parece bastante exagerado, non? O sea, 200 euros o kilo, pois que me digan cal é a variedade que se planta, que me poño xa mañá mesmo. Porque unha vez faláramos aquí destas que son de cor branca, sí. Que tamén van máis caras que o amorodo tal, e que parece ser que se dan ben aquí tamén en Galicia. Sí, de feito, eu pero este parece un amorodo outro común. día, e este é un amorodo, a verdade que, bueno, parece un amorodo común, é un fresón, sí, ten moi boa pinta. Ten moi boa pinta, pero creo que teña moito que envidiar os amorodos que se cultivan en Galicia ou que se cultivan no resto de España, que teñen un precio bastante máis asequible. Bueno, pois de contado, estamos en tempo de botar os amorodos, de contado seguimos con Juanjo e demandando vosas consultas para él, pero agora imos a Lousame con Antonio Mosquera para falar